O CIE Antega organizan xornadas de difusión tecnolóxica para a mocidade galega nas aulas temidos concellos de Boiro, o barco de Valdehorras, Ponte de e Betanzos. Esta mañá impartíronse talleres de robótica dentro do programa TechKids enmarcado no plan digital en Boiro. O Colesio Profesional de Enseñería en Informática de Galicia e Asencia para a Modernización Tecnolóxica organizan nestes meses do verán unha xornada sobre robótica, pilotase de drones, creación de APP e vídeos xogos e animación 3D no programa Ten Kids, actividade enmarcada no plan digital en da Tega, destinada a fomentar o interese pola ciencia e a tecnoloxía entre a mocidade galega. Esta semana célbranse xornadas sobre robótica para todos nas aulas CEMIT dos Concellos de Boiro, o Barco de Valdeorras, Pontedeume e Betanzos. Estas ornadas chegaron esta mañá a aula CEMIT de, de Boiro, onde se impartiu un taller de robótica para todos, mesturando algoritmos e linguaxes co funcionamento de distintos robots. A actividade iniciouse entre nenas e nenos de 9 a 16 anos na programación dun xeito entretido. A bondade máis importante da robótica é a de separar o alumno da pantalla e facer que interactúe co mundo real a través de sensores e actuadores dun robot. Usaron o M-Bot, un robot comercial que dispón de ferramentas precisas para facer que a programación se son actividade divertida, xa que presenta resultados dun xeito diferente. A actividade consistiu en superar mini-retos. A resolución de cada reto instruiría ao alumno nun algoritmo distinto de programación. Os participantes iniciáronse na programación por bloques, aprendendo o ciclo da vida do software, condicións, variables e algoritmos. Coñeceron tamén as partes do robot e a función que desenvolven conductividade e circuitos eléctricos cando construen o control remoto do MBOT, ademais de debusar, recortar e pegar o control do robot. Nestas ornadas de difusión tecnolóxica sobre robótica, e a actividade de Mevoz segue liñas, onde se fai que o robot siga a liña dun circuito e os alumnos compiten para ver que fai ir máis rápido o robot. Ata aquí as novas do día. Deixámonos agora co bloque deportivo. Pasen boa noite.